este amanecer de bombas indecisas. Conversaré cuas fontes, donde beben pesares cristalinos, a sombras que se agitan por la noche. Na fonte, fonte dos nenos, bebía una bomba blanca. Fala a auga. Na fonte, fonte dos risos, semía una nena pálida. Fala a auga. Perderá na auga. Ela amaba o galego, a fala galega, a fala do povo, como ela dixo, da xente que amasa o meu pan e máis colle no mar os peixes da miña mesa. E quería, ante todo, ser lembrada como mestra, como parte deste ensino público que ten que garantir que todas as nenas e nenos deste país teñan acceso á educación e teñan dereito a ser ensinados na súa lingua. María Victoria confesou que o seu corazón florecera nestas aulas. A lingua que tanto amou florece nesta Galicia unida e sen fracturas, libre e cordial. Esa lúa de prata atopou o tesouro. Dos profesores e das profesoras que se entregan ao seu traballo, que se entregan ao seu país, que se entregan á formación de homes e mulleres modernos do século XXI. María Victoria Moreno facíao escribindo e ensinando. María Victoria únese a Rosalía de Castro, a Francisca Herrera, a María Mariño no elenco das galegas homenaxeadas no Día das Letras. E o seu bico na fronte.